tiempos aqueles, cando as actrices lle daban os parabéns de aniversario aos presidentes. Sí, a unha estrela como a min só lle pode felicitar outra estrela. Eu tamén quero o meu vídeo de gloria. Happy birthday, Mr. Porco. Happy birthday to you. ¡Feliz aniversario! Convidamos vos á celebración máis sonora dos 17 anos de vida do Xabarín Club na pantalla da Televisión de Galicia. ¡O nunca visto! Celebrade que seguides a cantar con Xabarín na segunda canle da Galega, grazas á reedición antolóxica dun evento histórico. Velaíte desde volta para todos vos o máis especial dos Xaba Concertos, Xabarín Oink Plaguet. Saudamos o neno mercuriano, a ti que estás na lúa tamén. Porque na Galega levamos 17 anos a cantar con Xabarín. E celebrámolo dando espectáculo cunha escolma moi especial do noso repertorio. E grazas a unha grabación histórica. Velaí aposta o día en directo das versións inéditas con arranxos e instrumentación para a ocasión dun repertorio escollido entre as máis de 100 cancións orixinais en galego da nosa banda sonora. Abre as túas orellas a 17 anos de Xaba Repertorio moi en vivo. Cunha fabulosa versión Oink Plaguet saída a 4 mans dos mestres Julián Hernández e Pablo Novoa. E todo iso na boa compaña da mellor Xaba banda creada para a ocasión, formada por grandes artistas e convidados estelares, todos eles á altura das circunstancias. Os mellores músicos: Julián Hernández, Pablo Novoa, Pancho Álvarez, Marcos Pulpiño Viascón, Rómulo Sanjurjo, Fernando Abreu e máis artistas convidados: Silvia Superstar, Javier Soto, Víctor Coyote, Nicolás Pastoriza, Coque Eboiza, Manuel Manquiña, Juanillo Esteban. Gozade deste Oink Plaguet, que a ocasión é única. Por iso ides poder escoitalo moitas veces, porque este evento é o mellor invento. ¡Viva o concerto Oink Plaguet, socios! ¡Guerra de guerra! ¡Sana, rey de los porcos!